A Mancomunidade do Salnés volve poñer en marcha unha nova edición dun dos seus proxectos máis destacados, o Obradoiro de Emprego. Esta modalidade de formación prepara a 100 desempregados para mellorar os seus coñecementos e as súas posibilidades de inserción laboral. A Mancomunidade deu o pistoletazo de saída á 11ª edición. Se ten algo moi característico este plan integrado de emprego, é que nos apostamos pola formación as formacións clásicas, onde sabemos que hai demanda de emprego, de man de obra, pero tamén nas máis novedosas, non? E cando decimos con nosos alumnos e alumnas que se suben a estes muiños de vento ou que manexan drons que os ven desde arriba para saber se teñen algunha avería, é que é verdade e que somos un programa moi punteiro na formación do noso alumnado. A clave do éxito deste Obradoiro de Emprego está na cooperación da Mancomunidade coas empresas da zona. Nosotros a lo largo de todos estos años tenemos un contacto muy próximo con las empresas, concretamente con una base de datos en torno a 700 empresas, y entonces de forma continua vamos analizando qué necesitan los empresarios, qué tipo de cualificación van a necesitar para cubrir las necesidades de sus empresas. Y es la ventaja que tiene este tipo de programas. Nas 10 edicións anteriores formáronse alrededor de 1000 alumnos, dos cales máis dun 90% conseguiron ao menos un contrato laboral. O Obradoiro de Emprego conta coa financiación da Xunta de Galicia, que o sitúa como o máis importante de toda a comunidade. De éxito falamos sobre todo os programas integrados de emprego vinculados á Mancomunidade do Salnés. Mancomunidade do Salnés que fixo unha solicitude, presentou un proxecto que dos 48 que se presentaron en Galicia foi o que obtivo a maior puntuación, porque isto compiten todos as solicitudes a nivel de Galicia, e xa digo, a Mancomunidade do Salnés foi o que obtivo a maior puntuación. Son moitos os cursos que realizará a Mancomunidade do Salnés durante este ano para formar aos participantes do Obradoiro de Emprego. Para premiar aqueles máis participativos e que mostren máis interese, a Mancomunidade entregaralles unha moeda conmemorativa. O acto de inauguración tamén serviu para que o organismo comarcal presentase unha nova edición da súa revista do Plan Integrado de Emprego.